anónimo significa seres escépticos guiados polo demo encargados de obligarnos a rehusarnos a aprender a viaxe máis grave do sofá. Non sei, anónimo, verdade? Pero isto así pode ser algo como un insulto, xa que moitos de nós pertencemos a esta categoría, porque que nos siga ese famoso youtuber? E WhatsApp tampouco se salva. De feito, é unha das principais razóns das miñas dores de cabeza. Por exemplo, agora que estou diante de tanto público en un evento tan importante, quero dar as gracias públicamente a esa persoa. Sí, a esa persoa da cal non sei o nome ou ocorriuse a maravillosa idea de inventar os tuts do WhatsApp, que tantas belezas e quebraderos de cabeza causaronme na miña carreira de telefonista. Pero agora que estou aquí, tamén quero dar unhas gracias, pero esta vez sin ironía, a esa persoa que puxa a opción de quitar os tuts de WhatsApp. Nas redes sociais hai unha gran moeda de persoas, pero podemos clasificar en tres grupos moi diferenciados. O primeiro é o adicto a crear grupos de chat. Nas redes sociais hai un grupo de espécimes que se dedicanse a crear grupos de WhatsApp. E non falamos de 3 ou 4 grupos, falamos de miles de millóns de grupos dos que están escritos as mesmas persoas, pero exactamente as mesmas persoas. 9 de cada 10 chats deste tipo quedan atrapados nos elementos de unha asociación de WhatsApperos de España. E logo, por un bando temos aos clientes, esas persoas que queren criticar como a profesión, como por exemplo os clientes de Justin Bieber. Pero a ver, teñamos claro que o feito de odiar a Justin Bieber xa é moi do 2000, así que pasemos página todos xuntos. E logo, totalmente oposto, temos as fanboys e as fangirls. Estas persoas dedican os seus minutos a la hora